aquí damos comezo a presentación da asociación dos artesanos que formamos parte do Limiar. Esta é unha pequena mostra de todo o noso traballo, que máis adiante se verá a continuación de todo o que facemos. Bueno, que estamos aquí todos con toda a ilusión posta no asador, como diríamos, para que saia todo ben. Bravo. No padroado do museo non podemos estar máis felices con esta iniciativa e máis afortunados. É un pouco que nos fagan o traballo que teríamos que ter acometido nós, de buscar novas alternativas, novas oportunidades para unha instalación que se realiza e que ten o seu sentido justamente en experiencias e en proxectos como este. Así que ter aquí nesta casa, que é a casa de un pouco a casa da memoria viva, da memoria creativa, da memoria que nos segue impulsando, que nos segue dando motivos para novas iniciativas e novos pasos, pois é un agasallo e é unha oportunidade extraordinaria, porque é facer realidade o que debe ser un museo aberto, un museo dinámico, un museo novo, moderno, desde logo contando ca iniciativa de persoas, ca ilusión que vos traedes, ca vosas creación, ca vosas ideas, pois vai ser outra cousa, vai ser outro museo novo, outro museo totalmente cunha oferta moito máis atractiva, e que estamos seguros de que vai ter unha resposta por parte da cidadanía, do público, moi positiva. Así que non nos queda máis que agradecervos esta confianza, a confianza que manifestades, esa ilusión, e desexarvos a vos que sexa exitosa a proposta, porque se é exitosa para vos vai ser exitosa para o museo, de maneira que estamos, reitero, encantados ca idea e con esta colaboración que para nós é vital. Así que moitísimas grazas por contar deste museo, e pola nosa parte aí estamos para o que sexamos de utilidade. Moita sorte.